Entre dúas terras. Moi boas a todas, a todos. Estamos aquí entre dúas terras, Mackenzie Rodríguez e un servidor, Carlos Cernadas. Outro día máis. Hello, xente, que tal, people? Que tal, Mackenzie? Moi ben, aquí, co sol na cara. Pero xa non estás de resaca. No, xa non. Hoxe non. No, hoxe non. Ou neste podcast non. Neste podcast, non. Deixémolo aí. Vale. Bueno, entón que temas temos hoxe para conversar, para comentar? Creo que tiñas aí unha novidade. Eu tiña unha novidade. Non me acordo. Que novidade? A da Bueno, páxina esa. sí. Bueno, vin, si, aquí na páxina esta de Loudwire, que é unha páxina no que... Bueno, hai moitas novas de actualidade do mundo da música, cousas así. Bueno, igual xa sabes esta. Sabes que se está... Jack Black comentou algo de que se iba a facer unha secuela de School of Rock. Non? Ti viches a peli, non? Sí. Gustouche? Sí, que me gustou. De feito, a banda sonora tamén me gustou moito. Claro, a banda sonora... Claro, son Led Zeppelin, AC/DC, Black Sabbath... Sí, e parte cancións deles tamén dos actores. Bueno, é verdade, sí, no concurso ese de bandas que facían, non? Sí. Que facía, sí. Pero esa compuxeron aos... entre os chavales tamén, seguro. Sí, bueno, creo que o compuxo Jack Black, non sei. Bueno, non pode ser, non me extrañaría. A ver, bueno, na peli o personaxe de Black é o que a compón. Sí, pero creo que compón el igual. Non sei se na vida real, sí. Jack Black... In the ancient time, it was the man who ruled the world. Pero o que ibas dicir de Jack Black está Juan confirmado Negro. eso. Sí. Vale. Totalmente confirmado, José Luis. E se non, pois me retracto no próximo. Moi ben. E agora vou dicir que sí. De Jack Black o que vino a semana pasada, estaba cantando unha canción conocida aí, unha versión, Baby One More Time, de Britney Spears. Sí, por que vin tanto deso nas redes sociales esta semana? Porque doi un toque que flipas. Non sei, a mí sale seguido en Reels ou así. Pero non o mismo. O sea, el está mellor nunha entrega de premios e se ponxe, acaba a canción. E depois el pone Baby One More Time. Sabes? É que... Ao mellor é un meme, pero non Sí, teño claro, en plan, non sei. Bueno, que Jack Black mola moito. Jack Black, que traducido sería Juan Negro. ¿Verdad? N-word. Jack Black, que recordemos, ten o seu propio grupo que se chama Tenacious D. Tenacious D, sí. Sí, e tamén ten esa... Como se chama? Que creo que tamén falou algo da segunda parte de Peak of Destiny. La Púa del Destino, non? Que eso non é... É unha peli... É a peli que ten el co... Bueno, no que actúan ele máis o outro de Tenacious D, non? Non sabía. Creo que sí. Bueno, deixamos o tema aquí de Juan para outro momento. Pero eso, confirmado... Bueno, non os vou a mentir, non está confirmado. Non pensedes que vai haber fijo secuela, pero el dixo que quería facela. Entonces, pues non sei, supoño que eso será relevante. Que máis? Hoxe queríamos falar de música nos videoxogos. Fixemos fai 2 podcast falando sobre música no cine, pero claro, non deu pa nada porque eso dá pa varios episodios. Sí, Queres falar deso primeiro ou porque tamén tiñamos aí para intentar investigar un pouco sobre grupos novos nos bueno, dos proxectos que forman parte dos Martin Codex deste ano.
Sí, podíamos lle dar o do Martín Codax. Vale, pois... Bueno, pues, si alguén non o sabe, os premios Martín Kodak son, pois, non sei se os máis prestixiosos, os dos máis prestixiosos premios que se dan en Galicia a proxectos musicais. Se hai algún outro concurso máis prestixioso aínda, facédenolo saber. Entón, bueno, pois estamos falando antes de empezar a gravar tamén de que, bueno, se van a celebrar vanse celebrar dentro de pouco. Bueno, dentro de pouco. A verdade é que non consultei as bases deste ano, pero si non estou equivocado agora, o xurado está como en proceso de seleccionar algúns dos proxectos inscritos. E creo que é unha boa cousa que lle botemos un vistazo a páxina web e que descubramos escoitemos algún grupo que hai por aí. Que che parece? Pareceme perfecto. Vale, A ver, Mackenzie, estás moi calado, así tesme descubriremos, preocupado. así descubriremos preocupado. algunha cousa nova. Actualizamos o noso pendrive do coche con música. Hostia, o pendrive do coche. Eso sona a década pasada, eh? Si tal, Streaming. Agora xa Spotify, Bluetooth. Bluetooth non o coñezo. Bluetooth é unha plataforma de streaming que non coñecía. É unha plataforma Bluetooth. Si tal. Como vedes, amigos, hoxe en vez de resaca xa directamente é borrachera xa. Non, é broma, aquí non... Aquí non que. Agua, para que non este vendo. Auga, ves? Bueno, acaba de enseñar, para os que estén escoitando, acaba de enseñar a cámara unha botella de un líquido transparente, unha botella plástica, unha botella plástica que, claro, como non hai ningún líquido transparente aparentemente acuoso que non teña alcohol, pois claro, pois está dicindo a verdade. Sí, aquí non se bebe, efectivamente. Eu que o coñezo dou fe que non está borracho. Mais... Pero non o descarte. Ui, hai unha taza aí que non é transparente e non se sabe o que contén. Mira o que contén. Licor café. Non contén eso, pero pon eso. Bueno, creo que estás perdendo a túa credibilidade por un momento. Sí, eu creo que non fixo máis empeorar as cousas. Veña, vamos cos premios Martín Codax, amigos. Vale, comparto pantalla e, bueno, sinto para os que estedes escoitando, pero nos vamos a narrar. Aquí estamos compartindo a pantalla cos proxectos inscritos. E vamos a filtrar, Isto podémoslo facer nos sucesivos podcasts, porque eu creo que é bastante interesante. A ver, Mackenzie, que? Dime, que xénero musical vamos a elexir? Gustaríame, xa vimos aí atrás fai uns programas ao grupo Milet, pero eu daba a ver que hai en Metal Heavy, porque me sorprende que haxa Metal Heavy, porque, a ver, hai moitos estilos, música clásica, bandas de música popular, jazz, músicas improvisadas, electrónica, música infantil, blues, funk, soul, todo eso méteno na mesma categoría. Música tradicional... Tamén dar unha ese, creo. Blues, funk, soul, sí, eu creo que tamén, porque non falamos nada. Orquestas, grupos, música verbena, músicas do mundo, músicas urbanas, xa sabemos de que pau vai ir eso. Joder, pues, no despectivo, en fin. Nada en contra das músicas urbanas. Metal heavy, música folk, rock punk, pop indie, canción de autora. Bueno, que doulle primeiro a metal ou a blues? Dalle primeiro a metal, veña. Vamos allá. Metal heavy. A ver se nos sona algún destes. Sí, bueno, aquelarre soname, de feito teños en Instagram. Sí. Sigos. Pois... Sí. Pero é certo que creo probablemente escoitei algo deles, pero nunca escoitei unha canción inteira. Temos varios proxectos aquí, temos a Montaraz, Raimer, Aquelarre, Caltesone, Elefantes Mutilados, me encanta o nombre, Nostromo, Amenaza, arrematado cunha A mayúscula, Acouga sí que os coñezo, Brutal, You Can Tide. Estes tamén me sonan un huevo. A mí sonan tamén. Son os únicos que de momento me sonan.
Neura, Dioibo, Cruceiro, Tear Me Apart, Sulfatar. Chavales de sulfatar. Mira, Tedes unha creatividade que flipas, porque encanta o mira, nome. eu sinto moito, xa sin preguntarche, eu voulle dar a isto. Voulle dar a Bueno. sulfatar, eu algo de sulfatar teño que escoitar. Vale, voulle dar aquí, me temo que vai estar moi alto, ademais aquí creo que non se pode regular eso. o volumen, pero despois podemos editar un Sí. pouco, baixar o volumen aí. Vamos flipar, Dios! La Virgen del Carmen. Vale, sonan guai, Sí. Telle, en que coño teñen afinadas as guitarras? En la? Non Ou sei. que? La Virgen del Carmen, Sulfatar. Vale, grupazo. Bueno, obviamente non poñemos cancións enteiras porque senón, claro, levaría moito tempo. Solo Dark Embrace sí cos coños. Dark Embrace. Sí cos coños. De feito, creo que foron ao reso. Está chulo esta puta. Cochambre. Lapsus Mentis, Her Anxiety. En Mood soname, pero non sei. Xamaín tocaron contigo, non? Sí, Xamaín, toquei con ele, sí. Tocamos xuntos na Rebullón, sí. Cherokee. Ostra, ese será será de covers de Europe ou é casualidade? Pero aquí nos Martín Codas eu creo que tes que ter música Xa, por original. iso, pincha aí a ver. Pero A ver. sí que ten pinta de power metal ou algo así. Dame una noche sin pautas que seguir. Entrégame tu esencia, prometo no mentir. Envuelve con Sí, bueno, vale. É o que dicías ti, clásico rollo 80, sí. Sí. Rollo 80, sí. Vale. Vamos a... Sombra dos soños sonanme moito tamén. Bueno, vemos que en Galicia Déxeme só poñer Sí, Mad un momento, porque é que a verdade a foto desperta a miña curiosidade. O sea, é única, porque eso sí que me mola, que no metal pasa moito que se fan fotos como moi tenebrosas ou como moi de malotes ou, sabes, o tal. E tes estes, bueno, estes están aquí todos sonrintes, que tamén está guai, a couga. porque ademais se chaman a couga, en plan, colega, a couga. Pero despois tes estes muchachos que teñen esta foto super artística, que están, bueno, claro, vamos a describir para a xente que escoita, están en pelotas, pero, o sea, non daña a vista, o sea, de feito, a foto está chula, joder. Están como nunha verde pradera onde a un monte hai un tipo que está dentro dunha bañera. A bañera ao aire libre, porque recordamos que están claro, nunha pradera. Ao aire libre, un deles
está volcando na bañeira algún tipo de líquido oscuro. Color viño, sangue, non Sí, sabemos. non está moi claro. Dun xarrón que podería haber decorado os salóns de un emperador romano. Sin E, duda. despois hai un fulano que está tocándolle o ombro á persona que está bañándose e que está en posición de hacer de vientre e ese mira á cámara de forma, pois... E o do xarrón tamén mira a cámara. O do xarrón mira a cámara, pero ese mira a cámara dunha forma como un pouco máis psicótica. Asesina, sí. Sí, o outro é como máis afable. É Sí. unha cara máis afable, máis amable, máis como de pois ti por aí ou por aquí. Claro. E Con outro canto é irías tomar unha caña dos tres? Pois co que está Sí. mirando para a cámara de forma afable. Sin duda. Vamos a escoitar A entonces. verlo. Isto é mad. A ver, metal, heavy. Vamos a ver. Welcome to the party, come on. Give me a favor. Put your knees on the floor. You don't wanna fail, but I don't see you. You don't wanna say, you don't wanna fuck with you. Baby, come on. Dance me around. Look into my eyes with the saw, and put your ass in my cock. All is burning, everyone's on fire. All the boys and girls, all the people wanna fuck. You wanna burn, but I'm not a shooter, and I wanna say, and I wanna fuck with you. Vale, deixei un pouco máis porque estábame molando. Para min, claro, é que deixei un pouco máis porque, claro, sonábame como algo un pouco máis inusual que o Sí. resto. Sí, sí. E molame o rollo groovy que ten un rollo groovy e o tipo empeza cantando así como un rollo un pouco Phil Anselmo, pero depois a mí me ten toques algo grunge, non sei a ti. Sí, podría definirlo así. Pero é o que me parece así como un pouco máis diferente. Si teño que facer unha crítica así pequena, que a boca pequena é bueno, é que non sei se igual se me exagera porque estou escoitando cos cascos, aquí está super alto, Sí. pero a batería a veces eu creo que habría que editala un pouco máis. Parece como que está a veces esa caixa a mete antes de tempo ou algo, sabes, en este estilo casi é mellor que vaya, na miña opinión, algo máis editada, porque non sei. A mí parece que o baixo distorsionaba demasiado, pero... Bueno, é que ibache comentar, ti sabes... Eu supoño que será feito a posta, porque é algo Claro, que destaca claro. claramente. Claro, é que, bueno, é que a cuestión é, hai guitarra aquí. Porque ti escoitaches a guitarra, eu non sei se hai guitarra ou No. é baixo de todo. É baixo. No, Claro, é que non hai guitarra. non hai guitarra. Eso sí que é claro, raro, bueno, non tan raro xa, porque é... A ver, non sei se hai precedentes, pero eu a banda que coñezo que son dúas personas que é batería, baixo e o cantante e o baixista e que, bueno, tocan festivales e tal, son de aquí do Reino Unido, se chaman Royal Blood. Fixéronse así grandes, que estamos en 2023, pois 2016 por aí,
pegaron un tal porque ese é o rollo inusual. A verdade é tan guai, tocan metal e o rollo é que ti escoitas os discos e parece que hai unha guitarra, pero non, é o baixo. É o baixo, tipo, ten así un huevo de pedales e tal, e entonces non sei como fai exactamente, pero consigue un sonido moi parecido a unha guitarra eléctrica. O baixo, e xa te digo, son 2 fulanos, non máis. Xa. Entonces, claro, a min extrañaríame moito que unha das influencias destes fulanos, destes Mad, que Mad en inglés é barro, non? Sí, Ou non sei que lama, ou explique. algo así. Sí, eu creo que Mad é barro, sí, lama. Pois eso, eu estou seguro que é Royal Blood. Bueno, vamos entón ao de blues, funk, soul, non? Sí. A ver que nos atopamos. Ai, perdón, sí, xénero musical. Vamos allá, a ver Arriba de que todo, tal. tío. Sí. Vale, entonces temos The Pablos, Bryce Moran and Nassau Funk, Madame Bird, Gold and Colt, Martins Aneiros Band, Blues do País. Esta hai que poñer algo, Os Brigadiers, The Mob Swing, O Cadelo Lunático, Moucho, Quercus Blues, Black Desire, Sabela Cereijo. Non Vale, conozco eu nada. eu quero poñer algo de blues do país. Vale. E ti cal eliges? A ver, Gold and Colt polo nome. Golden Colt. Sí, polo Vamos a nome. escoitar isto. Porque Colt é un revólver. Sí, é que con este Entón nombre quero decir que debería ser algo relacionado cos westerns ou algo así. é Sóname que eu eso. con este nombre me esperaría country. Sí, ou algo sureño ou algo así, non sei. Bueno, Vale, pois entón me espero que sea blues. Porque claro, claro, blues sureño, obviamente, claro, o Delta Blues e todo eso, claro. O sea, pode ser, a ver, A ver. vamos a ver. Isto é country, colega. Isto é country, Shouldn't let word down. Shouldn't make the shit out of him. Just made a drum. Está guai, sona guai, pero eso é É country. country, isto. é country, sí, sí. O que pasa é que, claro, debe de ser que non hai... Claro. É curioso porque en países anglos o country é un género enorme. Xa. E, claro, en Galicia metémolo no blues e tal, pero o country, de feito, en Spotify creo que é o segundo estilo máis escoitado do mundo, o country. Non sei, ou o terceiro, bueno, porque está o hip hop. A ver, creo que... Bueno, claro, que é o pop, non? Pero está entre os tres máis escoitados. O sea, o country se escoita máis que o rock. Xa, a min se é un country así tranquiliño como este, gustame moito. Porque ten Sí. toque... Eu, os géneros no que se hai unha guitarra, eso, unha acústica ou unha clásica, encántame eso. Bueno, xa o sabes ti, que me conoces, pero... Sí. Entón eso. A ver, vamos a ver con Blues do País, a ver que tal. Vamos a ver o país. Aos de Golden Colt, eu creo que molaba cantar en galego. Non por nada, Xa. sino porque, bueno, porque xa que o faz aquí, pois, a ver, é que ao fin e ao cabo, e eu seiro porque eu tamén eu fixen un disco en inglés e despois dime conta, pero vamos a ver, por que cojones estou facendo isto en inglés? Si estou me limitando a mí mismo e aparte eu non son inglés, sabes? Entonces, é dicir, xa o acento, xa tal, xa cualque, a ver, o sea, non ten nada de malo, pero eu sinceramente creo que en xeral se usas a túa lingua, normalmente
os vas a ter... Porque eu creo, e este xa sería tamén outro debate, outro tema, eu creo que hai, por exemplo, moitos músicos ou artistas en xeral, non? Que se plantean, bueno, vamos a facer este idioma porque vamos chegar a máis xente. Xa, claro. Pero eu creo que iso é un pouco... É que, claro, pareceme raro plantearse esa tal, porque eu, tal e como vexo eu, igual estou equivocado. Claro, non sei, ti deberías escribir ou crear no que é xenuíno para ti, non? O sea, ao fin e ao cabo, eu dudo que, por exemplo, esta banda, ou en xeral calquer banda en Galicia que cante en inglés, dudo moito que eso lles leve a máis sitios. Eu vos te diría que o contrario. Sí. Porque se xa en Galicia é difícil a cousa e o panorama, moita xente vai dicir, non che entendo. Hai moita xente, eu diría que a maior parte da xente en Galicia e tal, e isto temos comentado cos amigos e tal, a xente gustalle o contido das letras. Entón, claro, ti si cantas en inglés blues, entón estás o que queres é o mercado anglosajón, non? Sí, supoño que sí. Pero, claro, ti eres un estranxeiro cantando en inglés. É como si ven un tipo de Sheffield e se pon a cantar en galego, así un galego así simple, con un acento así de Sheffield, que o mellor entenderás ou non. Xa, E a sí. ver, e o mellor o tipo é a polla. Quero dicir, hai excepcións. Non digo que eso non poida ser posible, obviamente. Pero, como norma general, eu diría que non, Xa, no, a ver, sí que tería sentido se fora en castelán, por exemplo, pero Claro. porque a pesar de que nós falamos galego, Claro. sabemos Pero castelán, perfectamente o castelán, claro. Pero somos bilingües, claro. Pero E aí sí que chegarías máis lonxe, aí sí que tería sentido, porque é verdad, por exemplo, Iván Ferreiro non sería o que é se cantar en galego desde o principio. Pode ser que, o sea, podes cantar en galego e ter un éxito a nivel estatal, sí que podes, Tan pero é moi xudeira. difícil. Sí, por eso, pero é moi difícil. Quen chega a facer eso? Porque xa non falo de Galicia, falo en Cataluña, na Comunidade Valenciana, que hai moitos grupos que cantan eso en valenciá ou en catalán, pero quen teñen éxito? Zoo, Aspencat, 4 máis. Rammstein. Claro, Sabes, pero que é diría, en alemán, sabes? Bueno, pero bueno, a mellor é baby nativo metal. o cantante de Gold and Colt, é nativo de Sheffield. Ni de puta coña. No, porque sabería diferencialo. Créeme, no. Xa. O sea, no. De todas formas, así pola foto parece xente con experiencia, o sea, xente músicos veteranos. Si sona ben, hombre, sí. A ver, blues do país. Eso. É o meu nome favorito. Parece unha parexa. Pues unha parexa non digo sentimental, que tamén pode ser. Bueno, a ver, non o sabemos. Podemos ver na foto. Unha rapaza é un home con unha É guitarra. a ver, Unha rapaza non, podemos ver- bueno, unha muller. Podemos ver que na foto o sea, se están partindo a caixa, sabes? O sea, Sí, tal. é dicir, aí de deducir que teñen hasta unha progenie, sabes? Ou máis cousas, pois igual é, claro, igual é divagar moito, pero oye, non se sabe, poden ser familiares, poden ser parella, Sí. o mellor xa nin están, esta foto non está actualizada e o mellor xa o guitarrista é outro, non o sabemos. Nada, o que podemos intuir é que van a cantar en galego porque con ese nome. Bueno, xa sei de grupos que o mellor teñen un nome en inglés e cantan en galego. Sí, claro. Ou o opuesto, sabes? A ver, vamos a coitar, blues do país. Veña. Un, dos, tres. Divi dop, dee-dop, divi-dop, dee-dop, down. Divi-dop, da-dum, divi-dop, da-dum, down, down, da-dum, down. Eu sou Mieta James, vou-vos contar a minha história, que é pra flipar. Que amanhã defira a mim, nuestro me hay superstar. Nacim pra
non se ve. É verdad. E aquí na terrada a chispa pasa ya toda muller. E a vida é un torreiro pra bailar con tocos nos pés. E a xente vía pra mí, non o podía creer, dicía. Nena, ti vales. Pero deixas vacas para ser alguén. O que? Tes guapos, tes aquel e ese xeito de andar. Pero cantando en gallego, baby, onde pensas que vas chejar? Pois vou chegar a ser a primeira diva rural, baby. Hostia, foi como premonitorio, eh? Sí, tal, é increíble. Buah, estupendo, salió perfecto. Sí. Hostia, la canta moi guai, non? Sí. A ver, é un blues clasiquísimo, vamos. Clasiquísimo, sí. O sea, originalidade con todo No, bueno, pero o corazón. é o que queren facer. Sí, que sí, coño, que o que sea, originalidade mínima, pero eso sí, a voz a min Sí. canta de hostia, na miña opinión. Está me gustando esta sección, Está ben tocado. Sí, é que hombre, claro, está guai. Eu diría de seguir tamén indagando, porque aquí vamos a encontrar moitos grupos que non coñecemos e que nos van molar. Entón, eso sí, un blues, como diste, clasiquísimo, tal, pero ben interpretado, e en galego, e bueno, ten a parte esa coña, así, humorística e tal, eso está guai. Canto tempo levamos? Levamos 32 minutos. 32 minutos, bueno, pois ainda, pois agora é cando podemos, a menos que queiras, bueno, eu deixaría o dos Marticodas para o seguinte podcast, ¿no? Que podemos seguir indagando nesto. Sí. Bueno, falar do último tema de hoxe, que sería a música nos videoxogos. Bueno, primeiro, dunha escala do 0 ao 10, ti como de actualizado en videoxogos te consideras? Hostia, os que estés coitando puxo unha cara así como de ollos de desorbitados. incertidumbre. Home, un 8. Non sei. Ah, Estou bueno, bastante actualizado. É o que ten o mundo de YouTube, é ser moi aficionado a ver vídeos. Al final, é a xogar, claro. Eu desde logo un 8 non. Entón, a mí gustan moitos videoxogos, pero que a veces non teño tempo. Eu pasei dunha PlayStation 2 a unha Xbox One. E claro, estou xogando xogos que se xogaban fai 10 anos, ahora mesmo. Pero bueno, algo... Sí, eu tamén a veces vexo algún vídeo e tal. Pero bueno, como queres facer esta sección de videogames? Non sei, porque a verdade non me parei a pensala. Como todo que facemos neste podcast. Sí, bueno, naturalidade ante todo. Que non nos paramos a pensar nada. Non sei, pois podemos analizar como iniciaron, en plan, por exemplo, os Super Mario, cosas así, que música desta polifónica. Pero ou grandes bandas sonoras de que, por exemplo, a banda sonora de Zelda. Hostia, claro, Eso, a ver, eu maestra xa da música, me parece a mí. Aí estamos de acordo. Pero claro, é que o outro me parece como que requiere un pouco de estudio. Eu non sei, claro, non... é mellor que falemos dos xogos que nos coñecemos e nos que nos gustan as tal, ¿no? Porque claro, eu non me preparei nada. Entonces, claro, ti mencionas a do Zelda. Sí. Como unha das... Sí, para min, vamos, de feito hai... É verdad, podemos poñer, xa sei, mira, vouche poñer, vamos a poñer a todos, que isto tampouco vai ter copyright, ainda que este en YouTube. Falando de música de videoxogos, hai unha banda de música, que por certo, a banda de música de Rianxo, que é onde somos nós, fai de vez en cando algún concerto con música de videoxogos. Recomendadísimo ver a banda de música. Sí, e de feito fixeron
na última, que foi o verán pasado, meteron a banda sonora do Zelda Breath of the Wild. Bastantes temas dese xogo. O sea, que flipas que unha banda de por aquí con que xa sabemos todos aquí en Galicia as bandas de música teñen moita relevancia, hai rapaces de 10 anos ou adultos de 70, o sea, acollen a todo tipo de xente. Eu, a verdade é que sempre tive unha espiña de non haber nunca formado parte, que xa sei que podría empezar agora, pero por falta de tempo, verdad. Pero eso, aí danche, instruenche música, bueno, aprendes moitísimo. Entón vou vos poñer unha banda que se chama Games and Symphonies, que Xogos e sinfonías. son da Comunidade Valenciana. Pero esta orquesta que nos vas a poñer, que van a interpretar do Zelda. No, vamos poñer bueno, vámoslo ver. Porque Bueno, non todos os que nos escoitan, non. vamos a ver. Aí está. Vale. Que bandas perdón. sonoras en videoxogos. Mira, xa teño outra. Xa Vale. teño outra que me flipa moito. Vale. Isto vamos poñer un cacho porque dura 7 minutos, é un medley, pero é recomendable. Street Fighter. Sí, por eso. Hasta imitan o sonido de Hostia. cando pon Capcom e todo. Hostia, te imitan o... Sí. Para que non só o este oindo, ten unha banda de música nun teatro e teñen unha pantalla que vai poñendo a parte do videoxogo que están tocando. Hostia, é super friki. Sí. É super friki. Pero mola. Bueno, deixamos un cacho máis cando empece a pelear. Así que será un pouco máis épico, non? Sí, claro. O sea, porque isto a xente que non estou vendo, claro que está a banda tocando e por detrás están dándose piños, o sea, no Sí, Street claro. Fighter. Sí. O sea, sí. Teñen moitas máis... Pero tipo esta, porque a banda sonora Street Fighter molache moito. Sí, é unha das máis míticas. De feito, creo que nese concerto, se non me equivoco, a banda de música de Rianxo tamén tocaron algunha de Street Fighter. E tamén tamén fan eso de poñer unha pantalla. De feito, cando tocaban a do Zelda aparecían imaxes do Zelda. Pois a mí a do Street Fighter non te penses que me flipa unha barbaridade, Bueno, igual eu tamén é viciei porque moito, non é un foi- xogo, non, claro. igual é un xogo que non xoguei tanto, entonces por eso non o teño así. Pero bueno, eu estou a do Zelda, o sea, o que pasa é que a ver, porque eu xoguei a varios Zeldas. Eles reutilizan os Sí, temas, as sí, cancións, claro. entonces Eso é quero moi dicir recurrente incluso no cine tamén. claro, o sea, pero eso, o sea, que me parece ben, pero porque claro, cando dis que tocaron The Breath of the Wild, eso en que cambia con respecto No, é unha banda sonora totalmente nova. Sí, É como totalmente agora nova. o Tears of the Kingdom tamén, sí. Vale. Claro, que eu, mira, Sí que hai a mellor Eu algún de- tema que sí que usa o típico sonido este... bueno, o clásico do Zelda, pero que se hai no fondo un deje así pequeniño que nin siquiera acaba de rematar
É só o mellor un compás ou 2 compases. Xa. Pero é Pero te unha banda refiro- sonora completamente nova. Pero falas de un instrumento en particular. Non sei... Sí, bueno, será un instrumento solo, sí, o que fai iso. Mentres hai a melodía normal por diante. A melodía desta nova entrega. Vale, vale. E ti que? Hai algunha así que teñas en mente? Mira, vouche poñer unha que, a ver, parece que non tal, pero porque claro, obviamente é que nos videoxogos e tal, claro, que as bandas sonoras, a ver, eu dolle bastante importancia. Eu creo que, claro, cando hai unha banda sonora que é moi guai, pues, a ver, non quere dicir que eu entendo que se o xogo é bo, e punto. Pero obviamente a banda sonora é como ese extra que xa fai sublime, non? A ver, eu son moi fan a ver, os tres, se tuvera que elegir os tres videoxogos que máis me gustaron na vida foron probablemente o Zelda, o Majora's Mask, máis que o Ocarina, aunque xa sei que A fama xente ten dirá, sí. sí, pero despois o Final Fantasy X, xa sei que o 7 o mítico todo o rollo, pero eu o primeiro que xoguei foi o 10, que é o da Play 2 e me flipoume, e exactamente unha banda sonora. Bueno, o que fai as bandas sonoras do Final Fantasy X, non me acordo o seu nombre agora. O que fai a banda sonora de todos os Final Fantasy. É un compositor japonés, agora non me acordo o seu nombre, pero bueno, chamanlle o John Williams dos videoxogos, fixo máis bandas sonoras e tal. Bueno, creo que as bandas sonoras de todos os Final Fantasy son sublimes, son moi boas. Pero ahora vouche poñer outro xogo, é o Metal Gear 3. Kojima, sí. O Metal Gear 3. Eu xoguei o 1, non o xoguei enteiro, pero vino enteiro. Non xoguei enteiro porque eu daquela non tiña Play 1 e entonces xoguei no por fascículos con amigos e cousas así. Pero bueno, sei como tal, xoguei o 2 e xoguei o 3. A min o 2 me pareceu deleznable. Que me odie quen sea. No, está reconocido mal. Bueno, ahora estáse falando de que cousas que tal, non sei que, porque se adiantou en... Bueno, pero eu me acordo, eu daquela compraba revistas de hobby consolas e todo eso, e claro, se supón que era o mellor xogo da Play 2. Que era, o sea, eu cando xoguei dixen, pero, a ver, estamos de puta broma, ou como é o tema. Pero bueno, ese é outro tema, porque xa, ao final, se non vamos a acabar falando dos videoxogos en vez de da música, pero cando xoguei o 3, hostia, a ver, non é perfecto, porque Kojima xa sabemos como é, que se lle vai a pinza moito, e hai partes dos xogos que... Pero é... Ostras, unha puta peli. O sea, eu alucinei con ese xogo. E a banda sonora fai eu creo que sabes que o compositor Newton Howard, non? Este compositor que é un compositor de cine. E hai un tema que non sei se o compuxo el ou el con alguén máis, que é como un tema de James Bond, pero a mí me parece boísimo, Non sei se a ti che vai a flipar tanto como a mí, porque claro, con a primeira escoita, igual non é tan tal, pero vouche poñer, a ver que che parece, porque xa che digo, a mí me parece, o sea, unha canción moi boa. Ten ese rollo así como de James Bond. What a thrill, with darkness and silence through the night. What a thrill, I'm searching and I'll melt into you. What a fear in my heart, but you're so supreme. I give my life, not for honor, but for you. In my
dream, snake eater. Someday you go through the rain, and someday you'll feed on a tree frog. It's ordeal, the trial to survive for the day we see new light. I give my life, not for honor, but for you. In my time, there'll be no one else. Crime, it's the way I'd like to you. I'm still in a dream, snake eater. I'm still in a dream, snake eater. Non me esperaba que tivera cantante. Sí, sí, sí. É que isto, o sea, claro, que esta é a canción. Sí. O sea, porque te sacaron a banda sonora e todo eso, pero esta é a canción. Pero... Sí que sona tal cual É, James é, Bond. é peli de Hollywood, Sí, bueno, esto, porque para que non conoce o xogo, os Metal Gear todos son uns xogos de sigilo, de eso, como tipo de espías e así, entón de aí a temática que sone así, é verdad. Sí, de feito, bueno, este está durante a Guerra Fría. Entonces o protagonista vai a Rusia, entonces tes que sobrevivir no monte e, bueno, pasanche cousas e tal. Veñen os E jabalís. xa... Pois mira, eu xuraría que non hai xabarís no xogo. Claro, xa. Non, eu non xoguei ningún, aínda que teño moitas ganas de xogar. Hai cancodrilos. Hai cancodrilos e coellos e moitas cousas, pero xabaríns xusto non. Hai xabaríns en Rusia. Se non morreron de frío, sí. Bueno, non estás tan ao norte de Rusia. Pero bueno, eso. A min este xogo gustoume moitísimo. Esta é unha das cancións que me gusta máis esta canción que calquera de James Bond. A ver, está a de Casino Royale con... Ahora non me sale o nombre. Bueno, o que se suicidou fai uns anos, que era o cantante de... que tocaba neste grupo con Tom Morello, joder. Joder, que este cantante de rock famosísimo, hombre. Non sei. Sí, home, sí que sabes quen é. Pero, bueno, ti este conta da peli Casino Royale. Sí. E este conta da canción. É que Bueno. hasta eu xuraría que poñen en Rock FM seguido. Non sei. Chris algo. Ah, no, espera, é que... Eu creo que sí, Chris Cornell. Chris Cornell, joder, claro. Ves como sabías Non quen era? busquei, estaba buscando, pero veu má cabeza. Cando xa este tío de Chris. Sí, Chris Cornell, sí. Claro, ves como sabías quen era? Pois ese Chris Cornell. A ver, está moi guai. A de Adele, de Skyfall tamén está guai, pero non sei por qué, a mí isto me gusta máis. Pareceme, ten uns arreglos aí da hostia, non sei, pareceme como moi variada, moi épica. Sí, a mí gustoume moito. O- Non a conocía, nunca a escoitei. Non sei que cantante é esta, pero cuidado. Tócache. Pois, buah, eu que sei. Xa non é... Estaba pensando no meu top 3 tamén que de xogos. Bueno, que xa serían os dous Zeldas últimos e outro é o Red Dead Redemption 2, que basase no oeste, pero claro, non ten unha banda sonora moi identificativa tampouco. Vai sonar a western, e xa está. Creo que de todos os xogos que foron habendo ao largo de todo tal,
non é que sea a miña favorita, pero sí que podemos que xa se asocia a ese xogo, e todo o mundo conoce, incluso se non xogastes nunca, que é a banda sonora do Tetris. Hostia. Non, esa Non banda che- sonora, todo o mundo con esa Tiña banda sonora, ver. e todo o mundo a relaciona con Rusia, con tal, o sea, é algo que oes esa melodía Sí, e se che ven sí. á cabeza automáticamente eso. Non sei, Sí, sí, é verdad. É verdad, sí. Hostia, do Tetris. creo que ao mellor esa é o exemplo máis claro na música dos videoxogos. Vamos a poñelo un momento que parece como que non é que iba a decir, é que xa non me acordo cando xoguei Tetris, home, normal. No. Hostia, ti acordaste de cando ibas a cando había unha festa, festas destas, bueno, pues, non sei, nos pueblos e tal, ibas aos puestos e sabes, se tiñas destes xogos de lanzar, pois eu que sei, pois nunha portería pequena de tirar os tales, pois dabanche premios. E a única vez que ganei algo, cando era pequeno, foi nun deses que eran unhas porterías pequenas, entón tiñas que tirar bueno, os bolos, non? Sí. E dérame unha caixa que tiña unha maquinita de Tetris, Que había un montón delas desas. que había un montón delas, sí, que ahora parece como, non sei, como algo moi antiguo, pero porque ahora podes ter prácticamente calquer cousa no teu teléfono, sabes? Pero era o Tetris e tiña un llavero e un Tamagotchi. Tamagotchi, outro mítico. Cuidado, Tamagotchi podemos consideralo videoxogo? Sí, Como encaixamos un Tamagotchi? sí, porque si unha maquinita desas é un videoxogo, ao final o Tamagotchi tamén non é. É que, bueno, explicamos isto para por se hai algúns millennials, xente nacida Nos 2000. nos 2000 ou así. O Tamagotchi era... Non, saben o que é o Tamagotchi porque fai pouquísimo que se volveu a poñer de moda. No jodas. Sí. Eu Venga, recordo fai un ano así ver Tamagotchis. Sí, Hostia, pero o mismo formato e todo. sí, o mesmo formato. Ño. Pois a min me molaba esa mierda, Eu O sea, creo que no- nunca tuve ningún ou así, non, sí, sí. Creo que algún tuve. Era unha movida, tío, porque eso dabaslle de comer, se dabas moito de comer engordaba, despois tiñas que limpalo, despois tamén morría, tiñas que resucitalo, bueno. Pero en realidad non facía nada. A ver, vou poñer a música do Tetris un momento. A ver, isto é Rasputín de Boney M, home. Pois, guai, vale. Algúa máis? Non sei se Unha che banda acorda a ti. sonora. Bueno, eu dos tres que mencionei do Final Fantasy X, bueno, isto é outra canción, non é banda sonora. A banda sonora dese xogo está moi ben, pero non sei por que dame por poñer tamén bueno, claro, estou poñendo máis ben cancións en videoxogos Vale, máis que pero non bandas pasa nada. sonoras. Pero esta, claro, este videoxogo, esta parte da intro que era como moi espectacular e tiña, o sea, a banda sonora é eso, con piano, cordas e tal, como máis cinemática, pero tiña unha canción que era así, eu non sei que grupo é, pero é como unha canción de... Bueno, é heavy metal. Pero está moi guai. A ver, vou compartir, vou poñer isto. Isto é o Final Fantasy X e é, bueno, unha cinemática que hai. En realidad non spoilera nada. Isto é o que é unhas cousas que ocurren ao principio do xogo xusto antes de empezar a ter o control do personaje e todo eso, non? Bueno, Final Fantasy X, para que non o sepan, pois é unha saga de fantasía, como o propio nome indica. Non sei como describilo. É un RPG. Un RPG, así, un xogo de rol. Bueno, pois esta vaina.
Y Lena da Virgen aí. Estou me dando conta que aquí, claro, claro, compartín a canción ca intro, entonces salen ruidos de xente, porque, claro, Sí, pa xente que nos coite, claro, isto está pasando, é que é unha movida, porque está pasando como nunha especie de estadio, entonces hai xente aí berrando, toleando, e despois hai como un bicho grande ou gordo que que ataca unha cidade e tal, entonces bueno, eso, non sei que grupo é este, pero a ver, a canción tampouco é que sea a cousa máis increíble do mundo, pero No, bueno, xa. pero como o videoxogo é un dos meus 3 top, pois claro, teño cariño. Supoño que podemos acabar Sí, aquí. iba che tamén suxerir. Se levamos casi unha hora hoxe. Unha É hora? o podcast máis longo. Sí, levo 58 minutos, 53, 54. Dios santo bendito, vale. Título deste podcast. De Martin Kodax. Aos Tamagotchis. Pasando por videoxogos. Algo así un pouco máis jugoso. Sí, claro, por suposto. Non sei Así que ti. como... Pois... A ver, que temas falamos hoxe? Falamos dos Martin Kodax. Martín Codax. Falamos de... Bueno, Martín Codax, estuvemos no Martín Codax buscando grupos novos. Sí, que temos que repetir eso porque molou. Falamos de videoxogos e ao principio non me acordo que falamos. Pois eu tampouco. Pois podemos chamarlle de búsquedas e alegrías. Bueno, vale, pois. Se non hai nada mellor. Bueno, mellor co teu, Sí, por suposto. igual sí. Sí, sí, por suposto. Vale, de búsquedas e de Tamagotchis. Vale, Vale, pois xa está. perfecto. Así queda. Moi ben, Bueno, xentiña, bastante. pois que ata o próximo Marchamos. podcast, non, Carlos? Sí, a ver si no próximo non se che nota tanto cansancio na voz. Seguro que non, seguro que non. Porque a xente está dicindo, mima, pobre home, deixa oír. Sí, nada. Estou moi ben, moi ben. Veña logo. Veña, xente. Chao, chao. Chao, chao.